Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de data 17 de xuño de 2020. Señor secretario, ten a palabra. O primer punto da sesión extraordinaria do Pleno da Corporación desta data é o sorteo, proceder ao sorteo dos membros das mesas electorais para as eleccións autonómicas do 12 de xuño de 2020. Ben, pois vamos a dar paso ao sorteo. Unha vez finalizado e mentras continúa o pleno, se enviará unha copia co resultado aos tres voceiros dos tres grupos con representación na Corporación Municipal. Ben, acaba de finalizar o sorteo, creo que todos e todas o puidestedes ver. Agora había que decidir un número para determinar as suplencias, como sabedes. A última vez creo que foi un concelleiro do Partido Popular, así que esta vez, por exemplo, que sexa o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que elixa un número, o que queira. E a partir dese número correrán os suplentes. Enrique, tes o micro pechado, non se te escoita. Vai con retraso. Agora sí. Agora? Agora sí. Tes que decir un número do 1 ao 150. Pois o de hoxe, o 17. Pois veña, o 17. Moi ben, pois ao longo do pleno os tres voceiros recibiredes unha copia co resultado do sorteo. Vale. Pasamos ao punto seguinte, señor secretario. O punto seguinte é o punto 2 do orden do día, que é a modificación de crédito, modalidade de crédito extraordinario financiado mediante anulacións de baixas de créditos de outras aplicacións, expediente número 15/2020. Perdón, creo que na Comisión de Programación se acordou debatir conxuntamente o punto 2 e o 3. Entón, debatirase conxuntamente. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, non o vexo.
Temos un problema técnico. Creo que perdieron la señal. Sí. Esperamos un momento porque, aínda que pasemos a outro punto, teríamos o mismo problema. Disculpade un momento, a ver se solucionamos o que está a pasar. Voceiro, agora creo que está. Voceiro do Grupo de Goberno. Ten a palabra para explicar os puntos que se debate conxuntamente o 2 e 3 da orde do día. Vale. Primeiro pedirlles disculpas porque quedou a pantalla. Acaba de pechar o seu micro, voceiro. Tengo un micro cerrado. Ahora. Sí, a ver, ahora. Ahora sí. Vale. Pues, reiteros disculpas. Ben, a crise sanitaria provocada pola pandemia do COVID-19 está a derivar a maiores nunha crise económica sen precedentes a nivel mundial e, por conseguinte, está a afectar a nosa veciñanza. Polo que este goberno local modificou e creou diversos programas para atender as familias que peor o están pasando, fortalecendo as actuacións de emerxencia social e o programa de reforzo de alimentos, a revisión dos impostos municipais para axudar as familias máis vulnerables, adiante nesta sesión falaremos deles, a cesión de terceiros escolares que non tiñan acceso a redes e non podían continuar coa súa formación académica, o reparto de máscaras de protección a autónomos e pequenas empresas do noso concello, o reparto de mascarillas a pequenos comercios a maiores de 65 anos e aos nenos e nenas entre 6 e 14 anos, axudan a recollida e reparto de alimentos e medicinas ás persoas dependentes ou o transporte de profesionais sanitarios do punto de atención continuada aos domicilios de veciños e veciñas que se viron afectados polo COVID-19 ou as tarefas de desinfección continuadas en rúas, prazas, en residencia da terceira idade ou outros centros educativos ou sociais do noso concello. Ademais destas medidas, e sendo coñecedores do elevado número de establecementos comerciais, pequenas empresas ou autónomos que conforman o tecido económico comercial da nosa cidade, estimamos que é necesario contribuir a axudarlles, na medida do posible, a que poidan seguir desenvolvendo a súa actividade, evitando o peche dos seus negocios e a consecuente destrucción de empregos. Polo que este goberno convocou varias xuntanzas cos grupos que conforman a corporación para tratar de establecer unha liña de axudas directas a autónomos e microempresas do noso concello, colectivos que se viron afectados polo peche dos seus negocios ou que viron drásticamente reducidos os seus ingresos por causa do estado de alarma provocado polo coronavirus. Obviamente, como o orzamento do concello non contemplaba esta situación para poder levar a cabo esta convocatoria, é necesario realizar unha modificación orzamentaria e, inicialmente, é a espera de que o Goberno Central tome unha decisión sobre a derogación da Lei Montoro sobre o uso dos remanentes ou a espera de que outras administracións creen unha línea de axudas ou de transferencias aos concellos, propoñemos dotar unha partida, reitero, partida inicial, de 150.000 euros que proveñen da partida da Feira Franca Medieval, nun 60.000 euros, e da partida de festas, noutros 90.000 euros. En resumo, o obxecto da modificación orzamentaria que se propón é a dotación do crédito necesario para a tramitación destas axudas a persoas traballadoras por conta propia ou autónomos, así como as microempresas para paliar as consecuencias derivadas da crise motivada polo COVID-19.
Xa entrando a falar destas bases que hoxe presentamos para ser consideradas polo Pleno, estas teñen como obxecto establecer unha convocatoria pública de axudas en réxime de concesión directa para, de maneira inmediata, colaborar cos autónomos e microempresas na súa loita contra o inevitable dano causado pola pandemia, axudas que, pola nosa banda, serán compatibles coas que poidan recibir de outras administracións públicas. O obxectivo que se busca con esta liña de subvencións e que se beneficien delas as persoas traballadoras por conta propia, autónomos, así como as microempresas que reúnan os seguintes requisitos. Por unha banda, que teñan o domicilio fiscal na actividade no municipio de Betanzos e, por outra banda, tamén que o mesmo radique no mesmo centro de traballo afectado. Ademais, que a actividade que desenvolva se vira afectada polo peche do establecemento ou que a dita actividade desenvolvida polo autónomo ben pola microempresa sufriron a reducción da súa facturación durante o mes seguinte a declaración do estado de alarma de polo menos o 50% se a comparamos coa media efectuada no semestre natural anterior á declaración deste estado de alarma. Así pois, concederase unha cantidade máxima de 500 euros para os autónomos e microempresas cando a actividade que desenvolvan tivese que fechar e unha de 300 euros a aqueles autónomos ou microempresas que sufriron unha reducción da súa facturación. Estas cantidades de 500 e de 300 euros incrementaránse nun máximo de 100 euros no caso de que a empresa teña ata 4 traballadores, incluindo, ademais, o solicitante, e nun máximo de 200 euros no caso de ter hasta 9 traballadores, inclusive, ademais do solicitante, á data de 1 de marzo do ano 2020. Polo tanto, para poder levar a cabo esta liña de axudas, primeiro hai que dotar economicamente a convocatoria, polo que propoñemos ao Pleno de Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación orzamentaria número 15/2020 na modalidade de crédito extraordinario financiado nos conceptos e cuantías que figuran na memoria do Concelleiro Delegado de Economía por un importe total de 150.000 euros e de acordo ao contido que figura na proposta. Segundo, expoñer este expediente mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia durante 15 días durante os que os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante un pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle os servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Estos son os tres acordos para a entrada en vigor do expediente modificativo de crédito para posteriormente temos que aprobar tamén as bases propiamente dito que, en reitero, se propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar as bases reguladores do programa Reactiva do Concello de Betanzos, segundo, o texto que figura no expediente. Segundo, con respecto ao punto anterior, a aprobación do gasto derivado da aprobación das bases condicionarase a entrada en vigor da modificación de crédito 15/2020, non sendo posible que se adxudiquen as axudas en tanto a modificación de crédito non entre en vigor. Terceiro, publicar as presentes bases no Boletín Oficial da Provincia, no Taboleiro de Anuncios Municipal, no Taboleiro da Sede Electrónica, e na Base de Datos Nacional de Subvencións e na Página Web Municipal. E cuarto, dar traslado do contido da presente resolución ao Departamento Responsable do Expediente, así como ao Departamento de Intervención, tendo en conta os efectos económicos do presente acto administrativo. Proponse que as axudas se concedan de forma definitiva, de forma condicionada, a entrada en vixencia do expediente de modificativo de créditos para que se poida ir traballando paralelamente e non ter que esperar o inicio da convocatoria a que entre en vigor e o debandito expediente e transcurran esos 15 días hábiles de prazo para tratar de xilizar o máximo posible as solicitudes. Moitas gracias, non teño nada máis que engadir nesta primeira intervención. Grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Primeiro vai o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Perdón. Obrigado, señor alcaldesa. Eu tampouco me vou a pelear por falar antes ou despois que ninguén contar que se me deixe falar. Pero bueno.
Imos ver, nos, en primeiro lugar, voto favor. Acordo que se está a votar conjuntamente por unha cuestión elemental desde o noso punto. Eu creo, e nos estamos convencidos no Bloque Nacionalista Galego, que a nosa veciñanza non entendería pois, que nesta situación pois, o confronto e o disenso por cuestións de matiz ou cuestións que neste momento poden resultar para moita xente moi apurada economicamente, poden resultar secundarios, pois nos, creo que non se entende que por pulir bases que non nos gustan, adiemos a entrada en vigor deste tipo de instrumentos para rescatar, en definitiva, a nosa veciñanza. Entón, evidentemente, non son as nosas bases, non vemos moitas suxestións que para vincular máis a cuestión da capacidade económica coas perdas, porque non é o mesmo que dea perdas un establecimento un mes, dous meses, con que realmente a situación económica dos titulares sexa insostible, mas xa digo, para nós iso non vai ser un impedimento de que apoiamos tanto este modificativo como estas bases, porque, insisto, non se entendería que nunha situación como esta, por unha cuestión de matiz, por algo, por un recurso, unhas alegacións e demais, pois boa parte da nosa veciñanza quedara exposta e apurada e sin recursos, pois un, dous, tres meses, o tempo que levara facer todo isto. Entón, insisto, por unha cuestión de responsabilidade coa nosa veciñanza e por esa cuestión de apoiaren, dixámolo desde o primeiro día desta crise sanitaria e social, apoiaren as medidas, enviamos ao goberno, apoiamos ao Concello de Betanzos no rescate a súa veciñanza e nós, evidentemente, aínda que o noso voto é anecdótico e a nosa posición, pois un pouco de Pepito Grillo, voz de conciencia, se se permite a figura literaria, vamos a apoiar ao Concello de Betanzos, ao Goberno de Betanzos en estas bases, aínda que non nos enche o ollo. Dito isto, eu que creo que tampouco entende a veciñanza e que a Xunta siga as voltas cando é precisamente que ten que rescatar as PEMES e os autónomos. Mas, en todo caso, como nos vamos dicindo, eu creo que todos os plenos decimos nun punto ou noutro que nos entendemos no BNG que o comercio é un sector estratégico para Betanzos, polo que representa a maioría dos autónomos de Betanzos están encadrados, e entón, como cidade, como sociedade e como institución ou concello, ten que rescatar este sector estratégico. Oxe, se ninguén o fai, se a Xunta pois non se dá decidido facer, pois que sexa o callo. Mais, non teríamos que forzar a cada legislación que temos, como reconocen os informes dos técnicos e técnicas municipais, se tiver que facer isto, pois o fixar. Mas, bueno, non o fixo, facémolo desde os concellos. Ben, pois o noso voto vai ser favorable, tanto o modificativo como as bases, e o único solicitar que se tramite todo axilmente que o procedimento permita. E máis nada nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular, agora sí, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois, bueno, a verdade é que é certo que estas bases, pois nos las enviaron a todos os voceiros con anterioridade, que tivemos a oportunidade tamén de, bueno, pois de analizalas e de facer achegas. Tamén tivemos pois, unha xunta de voceiros, tamén é certo que o Grupo Municipal do Partido Popular fixo unhas achegas que, bueno, que non tiveron en conta, entre outras era pois, acortar o prazo de presentación, pero non por acortar o prazo de presentación para dificultar a presentación da solicitude ao, bueno, ao colectivo ao que vai dirixido, senón por axilizar na medida do posible o máximo pois a resolución e a tramitación do procedemento desta orde de axudas, así como tamén pois facilitar a súa presentación a través de correo electrónico, bueno, pois pensando naquel momento
que todavía pues, o rexistro estaba pechado e que a única opción que habería ou que terían os autónomos e pemes pues, sería facelo a través da sede electrónica. É certo que non se tiveron en conta, pero bueno, eso non vai a ser un motivo que dificulte ou que bueno, pues, nos faga tomar unha decisión contraria que trasladamos dende o inicio, que foi a de pois, a máxima lealdade e a de apoiar ao Concello de Betanzos en todas e cada unha das decisións que tomase e, sobre todo, pois, evidentemente, nos colectivos máis afectados pois, pola crise económica e tamén social que estamos sufrindo e que sufriremos seguramente pois, con maior profundidade a partir do de agora. Polo tanto, evidentemente, o voto deste grupo vai a ser favorable en ambos os puntos. Bueno, pues, trasladar ese apoio do Grupo Popular. Tamén é certo que, bueno, que bueno, pues, analizando pues, o número de autónomos que ten o noso concello, que están en alrededor de 1.200 autónomos, bueno, pois fainos pensar si estas axudas serán suficientes para, pois, para atender bueno, pois, de alguna maneira desta proximidade, non, municipal pois, aos nosos veciños e veciñas que, pois, que traballan bueno, pois, por conta propia ou son autónomos. Pero, bueno, dito isto, reiterar o apoio e o voto favorable nesta primeira intervención. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, moi brevemente, agradecer o voto favorable dos grupos que conforman a corporación. Eu creo que non é un voto anecdótico, como manifestaba o voceiro do grupo nacionalista, entendendo o que quería dicir, é certo, pero eu creo que é un orgullo para toda a veciñanza que os 17 concelleiros votemos de forma favorable a este acordo. Reitero o agradecemento do grupo de goberno aos dous grupos municipais que conforman a oposición. Eu quería facer só uns simples matices a voceira do Grupo Popular de forma constructiva sobre as tres achegas que presentaron a estas bases. A primeira era só que dixo que non se tiveron en conta dende dúas delas dende o Goberno Municipal. A primeira delas, efectivamente, era que os prazos foran de 15 días en vez de un mes e o que comentábamos era que era tal a cantidade de documentación que tiñamos que solicitarlle ás empresas e aos autónomos por lei, que tampouco veíamos unha diminución dos prazos en tanto en cuanto a ser o tipo de concorrencia que levan estas convocatorias se poden empezar a analizar dende o primeiro día de presentación, non hai que esperar a finalizar o prazo. Polo tanto, según se vayan presentando, os técnicos municipais xa poden ir traballando na concesión. E a diferencia é, de poñer 15 días hábiles a poñer un mes, hai 5 días de diferencia, posto que estos 15 días hábiles se convirten en 3 semanas, ao non contar os sábados e o domingo. Polo tanto, íbanse gañar 5 días, pero 5 días que entendíamos que eran necesarios para garantirlle a esos autónomos e microempresas que tiveran un prazo holgado tamén para presentar a documentación e aqueles que a presentaran o día seguinte ou o mesmo día que abre a convocatoria xa iban ser analizadas polos nosos técnicos, posto que, reitero, a concorrencia das bases así o permiten. Sobre o tema de que poidan presentar as súas solicitudes por mail, non se tivo en conta, e así se explicou, porque a Lei 39/2015 do Procedimento Administrativo Común e a Lei 40/2015 do Réxime Xurídico das Administracións non permite un correo electrónico como o canle de rexistro. Polo tanto, si se habilitou un correo electrónico para todas esas dúbidas que poidan surxir, ou incluso se puxo o enderezo que propuxo o Grupo Popular,
para que consulten esas dudas ou se teñen que comunicarse co Concello de forma de correo electrónico para atenderlles, pero de todas formas a lei, reitero, 39 de procedimento administrativo e a lei 40 definen claramente como teñen que ser a interrelación entre os autónomos, as microempresas e as persoas xurídicas coas administracións públicas. E o decía na intervención, na parte inicial, que dotábamos de 150.000 euros estas axudas de forma inicial, tendo en conta o noso orzamento, estamos o modificativo de créditos que elevamos é o 5% do gasto corrente do Concello, polo tanto, estamos asumindo unhas competencias que non son nosas, pero que debemos de sair ao rescate dos nosos autónomos e das nosas microempresas, pero non nos podemos olvidar dos restos de servicios que temos que prestar e non podemos hipotecar ao resto da veciñanza en tanto en cuanto non nos deixen utilizar os remanentes, ou si a Xunta tenga ben non quitar unha axuda directa, así facerlle unha transferencia aos concellos para adicala a isto, ou a propia Diputación, si cando amplíe o plan de obras e servicios se pode destiñar algo, ou ben para gasto corrente ou para transferencias, incrementar estas axudas. Orzamentamos estos 150.000 euros con cautela, reitero, de forma inicial, pero as bases quedan así o din que no caso de que poidamos conseguir outra fonte de financiamento ou do propio orzamento según a evolución das axudas, poder facer fronte a elas. Esperemos que podamos conceder o 100% das solicitudes nas cuantías máximas establecidas. Dende logo, o noso traballo vai a ir cara aí, pero sendo conscientes do orzamento que temos a día de hoxe e que isto foi un imprevisto e tivemos que buscar economías de outras partidas. Nada máis, perdón pola que me estendín quizáis demasiado. Reitero o agradecemento do Grupo de Goberno a toda a corporación. Grazas. Voceiro nacionalista. Obrigado, señora alcaldesa. Eu, cando dicía na primeira intervención, con o noso voto anecdótico, evidentemente referíame ao cómputo e conformación de maiorías parlamentares neste municipal. Obviamente, non somos conscientes do poder simbólico e do poder dos símbolos e dos xestos na política e utilizamos simbólicamente este voto favorable nese sentido, en facer ver que efectivamente o Bloque Nacionalista Galego, male as pexas que lle pode poñer a estas bases, que non son as que nos redactaríamos, pois respalda ao Concello de Betanzos no rescate ás nosas comerciantes, ás nosas autónomas e ás nosas microempresas, porque é rescatar a nosa veciñanza e alguén ten que facer a vista de que pois, o goberno galego ten o dubidoso récord desde o noso punto de vista de ser, creo que xa é a única, como é que non articulou ningún tipo de plan de rescate neste sentido, e non sería porque non se pedira que nos, a noso portavoz nacional, Ana Pontón, pediu a primeiros de abril, o sea que facer estes deberes que nos como corporación fixemos, houve máis que de sobra. Dito isto, pois, o gallá cheguen, porque será que non é tan terrible a situación, o gallá chegaran estes cartos. E o gallá señamos que de complementar máis medidas, porque non estamos convencidos de que hai máis medidas e doutra índole que as que veñen hoxe este pleno que fai falta para reconstruir e rescatar a nosa veciñanza despois deste. O noso voto, xa digo, xa dixen, é favorable nun punto e noutro e máis nada que engadir. Obrigado. Grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, alcaldesa, non teño nada máis que engadir. Ben, pois eu quero reiterar o que xa dixo o voceiro do Grupo de Goberno en canto a que quero agradecer unha vez máis a actitude de toda a corporación ante esta situación gravísima que estamos a vivir e que nos colleu a todos pois desprevenidos e que entre todos e todas temos que tratar de paliar
Xa falamos en plenos anteriores e neste outra vez agora estamos facendo fronte á emerxencia económica. Falamos noutras ocasións da emerxencia sanitaria, da emerxencia social e agora toca falar da emerxencia económica que están a padecer moitos dos veciños e veciñas do noso municipio. E non é simbólico, no mal sentido da palabra, sino novo que toda a corporación unánimemente acorde estas medidas. No pleno de hoxe irán outras medidas encamiñadas a tratar de paliar a situación de moitos deses veciños e veciñas, autónomos, comerciantes, hosteleiros, hosteleiras, microempresas, e seguiremos a traballar noutro tipo de apoio dende o Concello, noutras medidas, sempre dende a responsabilidade co Concello e tendo presente que continuamos nunha emerxencia sanitaria que non debemos esquecer. Pero o que agora toca, e reitero, é o agradecemento á actitude e ao apoio de toda a corporación, non só a estas medidas, senón a todo o levado a cabo durante esta crise polo Concello de Betanzos. Señor secretario, quedan aprobados os dous puntos, o 2 e o 3, por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, punto 4, orden do día, que é modificación das ordenanzas fiscais números 4, 6, 9, 12 e 13. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, moitas gracias, señora alcaldesa. Este punto é complementario aos dous anteriores, é dicir, son acordos destinados a paliar a crise económica derivada da crise sanitaria, é unha pata máis dese banco que estamos a conformar e que, como ben decía a nosa alcaldesa, seguirá a ter máis patas para poder paliar a situación. Dentro das baterías de medidas levadas a cabo polo goberno e das que xa falamos, reitero, no punto anterior, propoñemos complementarlas con modificacións en tasas municipais, establecendo exencións e bonificacións a maiores das xa levadas a cabo mediante decretos da alcaldía e que xa foron informados en diversas xuntanzas o resto de voceiros, como foi non cobrar os servicios non prestados no Conservatorio Elemental de Música Carlos López García Picos, no comedor escolar e o servicio de madrugadores do Colexio Vales Villamarín, no servicio de comedor da Escola Infantil Municipal, na propia Escola Infantil, a Escola Municipal de Folclore, os servicios nas instalacións deportivas municipais ou a prestación do servicio de axuda no fogar a quen renunciou ao mesmo durante o estado de alarma e, ademais, de devolver a cota polos servicios que non se prestaron e xa foran cobrados debido a que eran devengos bimensuais ou trimestrais, nese caso. Polo tanto, propoñemos modificar a ordenanza fiscal número 4, reguladora da tasa polo outorgamento de licencias de apertura de establecementos, a ordenanza fiscal número 6, reguladora da tasa pola intervención municipal nas comunicacións previas en outorgamento de licencias urbanísticas, a ordenanza fiscal número 9, reguladora da tasa pola ocupación de terreos de uso público por mesas e cadeiras, tribunas, estrados e outros elementos análogos coa finalidade lucrativa, a ordenanza fiscal número 12, reguladora da tasa por ocupación de terreos de uso público local con mercadorías, materiais de construcción, refugallos, valos e instalacións análogas, e a ordenanza fiscal número 13, reguladora da tasa por entrada de vehículos dende a vía pública para aparcadoiro, cargamento, descarga e outras actividades de interese particular. As modificacións que se propoñen veñen motivadas, reitero, para paliar na medida do posible o efecto da pandemia na economía do noso tecido empresarial e da nosa veciñanza, e, ademais, inclúense modificacións que xa foran tratadas no seu momento e que non se habían traído a pleno, posto que non foran informadas. Así pois, no tocante a ordenanza número 4, que regula, reitero, as licencias de apertura, propoñemos
ampliar a bonificación existente do 90% para as aperturas de negocios no casco histórico de menos de 250 metros cuadrados e da transmisión de licencias, que esta bonificación se extenda a todo o municipio, non só no casco histórico. Incluímos a exención requerida no programa autonómico Concellos Emprendedores, que consiste na exención da tasa para os autónomos e empresas que soliciten licencia de apertura ou verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no termo municipal, así como para a ampliación dun establecemento empresarial xa existente sempre que conleve a creación de novos postos de traballo cando o seu código CENAE corresponda algunha actividade económica das incluídas no eido da industria 4.0 ou da RIS 3 e propoñemos a exención da tasa aos autónomos e as microempresas que soliciten licencia de apertura ou verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no termo municipal, así como para a ampliación dun establecemento empresarial ata o 31 de decembro de 2020 debido á pandemia do COVID-19. Respecto á ordenanza número 6 de licencias urbanísticas, incluímos o apartado recollido no programa Concellos Emprendedores, novamente, consistente na exención para os autónomos e empresas que soliciten licencia de obra ou verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no termo municipal, así como para a ampliación dun establecemento empresarial xa existente sempre que conleve a creación de novos postos de traballo no mesmo senso que na anterior ordenanza. Ademais, se crean dúas novas exencións dirixidas aos autónomos e ás microempresas que soliciten licencia de obra ou verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no termo municipal, así como para a ampliación dun establecemento empresarial xa existente ata o 31 de decembro do 2020, tamén motivada pola pandemia do COVID-19, e a última exención sería tamén ata o 31 de decembro de 2020 a aquelas familias que polas súas circunstancias persoais estean a ser atendidas e así o dispoño o informe emitido polos técnicos dos servicios sociais do Concello no caso de que soliciten licencia de obras de necesidade imperiosa para a habitabilidade da súa vivenda habitual. No que respecta a ordenanza número 9, a que regula a ocupación da vía pública con terrazas, propónse definir con máis claridade a base impoñible e adáptase a realidade ao grupo de rúas. Inclúese unha bonificación do 30% dirixida aos negocios situados no ámbito do Pepoch e na zona Arich, exceptuando aos emprazados no grupo de rúas 1. Dicir que esta bonificación do 30% e esta proposta de definir con máis claridade a base impoñible fora unha proposta no seu momento do Bloque Nacionalista Galego, que reitero, quedou pendente de modificación e non se había traído, posto que non estaban os informes en aquel momento feitos, e aproveitando, como no resto que había quedado pendente, que hoxe as adaptamos debido ao COVID-19, pois xa traemos todas as modificacións que había pendentes. E a máis importante, quizáis, dentro desta ordenanza número 9, é recoller a exención durante o que queda de ano, perdón, de todo o ano 2020, de todas as solicitudes debido á pandemia. E sobre a ordenanza número 12, que recolle a tasa de ocupación da vía pública por elementos relativos á execución de obras, como poden ser andamios, valos, colectores de refugallos ou guindastres, propoñemos estender a bonificación existente do 60% desta cota, no caso de actuacións no casco histórico, estendela tamén á zona Arich, posto que entendemos que non ten sentido que este bonificado o casco histórico e que queden fora esas zonas que están na área de rehabilitación integral, pero que non pertencen ao ámbito casco histórico. Ademais, recollemos a exención da tasa ao 31 de decembro do ano 2020 a aquelas familias que polas súas circunstancias persoais estean a ser atendidas e así o dispoña, reitero, o informe emitido polos técnicos de servicios sociais do Concello no caso de que soliciten licencia de obras de necesidade imperiosa para a habitabilidade da súa vivenda e teñan que ocupar vía pública con un andamio, con un colector ou con un valo. Xa para rematar, no tocante á tasa número 13, dos vados de vehículos, o que se propón é que queden exentos desas tasas ata o 31 de decembro o mismo colectivo ao que vai dirixido as bases das axudas do programa Reactiva, é dicir, a todas esas autónomos ou microempresas que viran pechado o seu negocio ou que viran reducido os seus ingresos no mínimo do 50% en relación
a media do semestre natural anterior á declaración do estado perdón, de alarma. Ademais destas modificacións que presentamos hoxe, estáse traballando na redacción dunha nova ordenanza que regule a taxa pola utilización primativa ou aproveitamento especial do dominio público local das instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas, agua e hidrocarburos e que temos a intención de someter a aprobación plenaria no momento que no que expediente este conformado. Esperemos que sexa para o pleno ordinario de junio ou o ordinario de xullo e porque tamén entendemos que a parte de baixar impostos, tamén hai que seguir recadando neses casos que a pandemia non tivo tanta incidencia. Estamos a falar dunha nova ordenanza que lle vai a afectar a grandes multinacionais, entón tamén o Concello ten que buscar outras fontes de ingresos e entendemos que esta, aparte de que pode paliar, tamén é xusto que estas multinacionais que utilizan o noso territorio para os seus negocios, entendendo que estos negocios son servicios tamén esenciais, pero non de ser negocios importantes, que contribúan tamén nos impostos da Caixa da Facenda Municipal. Polo tanto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a modificación das seguintes ordenanzas fiscais: Ordenanza Fiscal número 4, Ordenanza Fiscal número 6, Ordenanza Fiscal número 9, Ordenanza Fiscal número 12 e Ordenanza Fiscal número 13. Xúntase como anexo o texto resultante das ordenanzas que se modifican. Os novos textos entrarán en vigor unha vez levado a cabo o trámite de exposición pública e aprobadas definitivamente. Segundo, dar ao expediente a tramitación e publicidade preceptiva mediante a súa exposición ao taboleiro de edictos deste Concello, nun diario dos de maior difusión e no boletín oficial da provincia, por prazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados e interesadas poderán examinalo e formular as reclamacións que consideren oportunas. Asimismo, estará a disposición dos interesados e interesadas na sede electrónica deste Concello. Terceiro, considerar, no suposto de que non se presentasen reclamacións ao expediente, no prazo anteriormente indicado, que o acordo definitivo, en base ao artigo 17.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004, do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e cuarto e último dar traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos do Concello. Moitas gracias e nada máis que engadir. Grazas, voceiro. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Sí, escoitaseme. Sí. Sí. Obrigado, señor alcalde Sarai. Vaya por diante tamén, pois un pouco como comezaba a intervención no anterior punto. Nós imos votar favorablemente esta proposta, non é a nosa. Hai ordenanzas fiscais que se propón modificar nun sentido que en circunstancias normais o Bloque Nacionalista Galego votaría en contra, como son as derivadas das exixencias da Lei de Depredación do señor Feijóo. E hai outras que probablemente nos escribiríamos dun xeito completamente distinto ao que se propón hoxe aquí. Non é a de terrazas, que recolle pois, esa modificación para estimular a hostalaría no ámbito de rehabilitación do casco histórico. Esa, obviamente, por fin ben, propuxámola nós e, obviamente, desa estaríamos a favor en todo caso. Mas, xa digo, as circunstancias sociais, económicas, dramáticas que ten boa parte da nosa veciñanza, eu creo que levarían a non entender que por non mirar a ordenanza 9 non puidera salir adiante a 14 ou a 18. Estou dicindo números aleatoriamente, ben me entenden vostedes e que nos miren o que quero dicir. Entón, por unha cuestión de responsabilidade, pois nos imos apoiar esta modificación. Sí que é certo que nos o que dixemos cando falamos desta cuestión na Xunta de Voceiros é que para poder rescatar a nosa veciñanza facía falta tamén recadar máis. E unha das nosas propostas foi precisamente esa que aludía agora o señor Concelleiro de Facenda. Modificar a ordenanza que grava o negocio que fan cas nosas rúas, cas nosas fachadas e con noso subsuelo as grandes empresas de telefonía de eléctricas e demais, porque nos cremos que é xusto que quen máis ten axude e pague máis, para que quen menos ten, para que quen haxa que rescatar poida ser rescatado, nos termos dramáticos da situación que temos hoxendía, non? Que iso é a verdadeira política fiscal
progresista e descartas. E é o que nos vimos propondo desde antes disto, pero en este caso máis. Se temos que destinar máis fondos dentro de X meses a estas axudas que vimos de aprobar, temos que quitar os cartos de algún lado. Entón, o xusto é recadar máis de quen pode pagar máis. E unha vía que nos propuñamos era esa, e a outra era aplicar, que temos aprobado e inaplicado, o recargo no IBI a segundas e das baleiras de ten, pois eso, unha flota de pisos baleiros e ociosos, que ademais funcionan en varios sentidos. Non é o debate hoxe de darse tampouco. Quer dizer, esas eran as que a nos nos ocorrían. Calquera outra que veña, pero evidentemente, se sacamos por un lado, temos que meter polo outro para rescatar a nosa veciñanza e para garantir uns servizos públicos que probablemente hoxe viren en máis esenciais aínda para boa parte da nosa veciñanza do que debiron até agora. Entón, esa é a cuestión, por esa situación de por esta situación e pola responsabilidade desta situación, porque entendemos que ninguén entendería pois unha pelea de dereito administrativo por unha coma mal posta o que eu poñería en outro lado, é o que levo a apoiar digo, esta modificación de todas estas ordenanzas, malia que nos escribiríamos de outro xeito, para apoiar o Concello de Betanzos, para rescatar a nosa veciñanza. E non teño máis nada que engadir, que reitero o voto favorable. Máis nada. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, pois este grupo, igual que no anterior punto, evidentemente, pois aclarar que foi algo que xa tratamos tamén na Xunta de Voceiros e xa trasladamos o noso apoio unánime a esta modificación das ordenanzas, e, polo tanto, pois evidentemente non mudamos de opinión e o noso voto seguirá sendo favorable. Sí que nos gustaría engadir pois a posibilidade de examinar co consorcio a exención de alguna maneira da tasa de basura. Xa sabemos que non é unha competencia propia municipal, pero sí é certo que, bueno, que o Concello de Betanzos forma parte dele, polo tanto, pensamos que, bueno, que podería ser interesante, porque así non lo traslada pois o comercio e o sector dos autónomos de Betanzos, poder eximir, polo menos, nos meses nos que os comercios e os establecementos estiveron pechados pois desta tasa de basuras. Pero, bueno, reiterar igualmente o noso apoio neste punto, a esta modificación das ordenanzas, non teño nada máis que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, moi brevemente, señora alcaldesa, o mesmo que nos dous puntos anteriores que se debatiron conxuntamente. Agradecer o voto favorable. Eu entendo que estamos dando un exemplo á nosa veciñanza de como se debe de actuar nestes momentos. Creo que o levamos facendo así dende o inicio da pandemia con total lealdade da oposición ao goberno e viceversa. Quería simplemente aclarar sobre unos aspectos sobre esas ordenanzas que propoñía o Bloque Nacionalista Galego sobre modificar a ordenanza do uso do suelo, do solo do BO ou do subsolo polo uso dos tendidos das compañías suministradoras. Nese caso non a podemos modificar porque a lei di que lle teñen que ingresar aos concellos o 1,5 da súa facturación no noso termo municipal. Isto xa é así, non podemos ampliar esa ordenanza. Polo que vamos a crear esta nova, que había diversa controversia, tivemos que esperar a xurisprudencia, tamén realizar varias consultas a ex público neste caso, para ver se era aplicable ou non. Esta nova ordenanza non é polo uso do suelo, subsuelo ou polo bo dos tendidos, senón que polo transporte da enerxía ou de hidrocarburos ou de auga. Non, é dicir, non
por ocupación, sino polo transporte. E iso vai a depender da longitude das infraestructuras que atravesen o noso municipio. Tamén queríamos poder gravar as compañías de telefonía móvil, aprobamos no seu momento un texto, pero que en ningún momento se poido aplicar, nin neste, nin noso, en distintos concellos de España, posto que hubo sentencias que crearon jurisprudencia que esa tasa non era legal. Era cobrarlle algo parecido a 1,5 que se lle está cobrando as outras empresas, pois tamén aos operadores de telefonía móvil. E estamos traballando, polo tanto, neste campo de intentar recadar máis para poder ofrecer os servicios e recadar máis de quen así lle podemos demandar que contribuya, posto que teñen unhos resultados moi bons. Sobre a recollida do lixo, constame que a alcaldesa está a traballar nelo cos distintos concellos do consorcio, como se traballou ca empresa concesionaria do Servicio de Auga e Saneamento, no que xa se chegaron a distintos acordos e que estáse a ver si se vai máis alá destos acordos xa pechados. Insisto, agradecer o voto favorable que os 17 votos vayan para tratar de paliar a situación aos nosos veciños e as nosas veciñas da mellor forma posible. Moitas gracias, Rita. Grazas. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, telegráficamente, a nós, honestamente, danos igual o feito impoñible que se grave. A cuestión é unha cuestión filosófica e desde a oposición, e correctemos, pues, obviamente, a nós o que nos compete facer a proposta política. A proposta política é mirar de gravar, de recaudar máis de que máis ten para garantir, pues, eso. Servizos, prestacións, sempre máis nomeadamente nunha situación como a que hoxe temos. Se é polo transporte, se é pola canalización, a nos, en ese sentido, non resulta hasta certo punto irrelevante. Quen ten competencia para propor ao pleno unha ordenanza concreta, quen ten os técnicos para analizar a viabilidade e legalidade da proposta e quen ten, pues, outro tipo de información, pues, obviamente, o Concello, a Alcaldía, non é un grupo municipal de oposición, e nese sentido a proposta posiva, pues, sí, un enunciado político, pues, desexamos, como algo de maio, que veñan ao pleno seguinte, pues, esas outras ordenanzas para recadar máis de que máis ten, e, pues, eso, que garantan servizos para toda a veciñanza e o rescate para quem o precise. Insisto, non sou voto favorable e máis nada. Grazas. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, non teño nada que engadir. Ben, pois entendo que este punto queda aprobado por unanimidade, señor secretario. Continuamos e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto número 5 do día, que expediente acordo de non disponibilidade de decretos. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, se recordamos nos dous últimos plenos ordinarios, no correspondente ao mes de abril e o do mes de maio, a iniciativa, creo recordar, que do Bloque Nacionalista Galego falouse de instar á Xunta de Galicia e ao Goberno Central a derogar a Lei 2/2012, coñecida como Lei Montoro, para que os concellos poderamos usar o noso remanente, o noso superávit. E eu tamén, e así coincidía o voceiro do Bloque Nacionalista, manifestábamos que non só por esos dous motivos, sino pola propia autonomía municipal, posto que limitábamos dunha forma tremenda a poder destinar os nosos recursos aos nosos veciños e veciñas, que, a pesar de ter ingresos para poder levar a cabo certas actividades ou certos investimentos, pois non podíamos pola coñecida regra de gasto. Ben, froito desa regra de gasto, dese límite establecido por esta Lei 2/2012, que fixo que os concellos viran mermada a súa autonomía sin ter culpa
dos incumprimentos de outras administracións, pois o Concello de Betanzos no ano 2018 incumprira esa regra de gasto. Eso conlevou a elaboración dun plan económico financiero de carácter bianual para os exercicios 2019 e 2020 e que se aprobou en sesión plenaria o 17 de decembro do ano 2019. Obviamente, estivo en vigor 13 días, polo tanto, o efecto dese plan económico financiero non existiu. Non houve tempo material, o que derivou que nesa anualidade, na 2019, se volvera a incumprir a regra de gasto. Si é certo, en menor cuantía do que se había incumprido no ano 2018. Para tratar de corregir esta situación. Perdón. Voceiro nacionalista, pode pechar o micro, por favor, que se acopla. Sí, sí, perdón. Creen que estaba pechado, perdón. Grazas. Continúe, voceiro do grupo de goberno. Vale, señora alcaldesa. Sí, dicía que para tratar de corregir esa situación, en tanto en canto non se derogue esa lei 2/2012, aparte de que estamos realizando diversos axustes, temos que declarar como non dispoñibles créditos, estimamos que por un importe de 142.000 euros, que unidos a esa serie de gastos extraordinarios que non se van a facer, a construcción do patio cuberto, a colocación de sinais na zona rural que se sufragou 100% polo Concello, ou creo recordar tamén unha achega para a área de autocaravanas, que foron todo con cargo ao orzamento 2019, esa serie de actuacións unidas a estos 142.000 euros que se declararon disponibles, suman un total de unos 350.000 euros que entendemos que é o axuste que se desprende dos informes da intervención e que así serían suficientes para cumprir co plan económico financiero de carácter bianual. Ademais, se ao aprobar orzamentos no ano 2020, entendemos e así empezaremos a traballar xa no mes de xullo-agosto na confección dunhos novos orzamentos, tendo tamén cautela a ver como vai evolucionando a situación para tratar de aprobalos en tempo e forma e que entren en vigor como día de legislación a 1 de xaneiro do ano 2021, entendemos que todo isto unido ao recoñecemento extraxudicial que se aprobou no mes de abril que sexan suficientes e así entendemos que vai a ser para cumplir co plan económico financiero bianual, independentemente, reitero, de que esa lei non se derogue ou non, que esperemos que se derogue e o Goberno Central sexa da cor que sexa, neste caso coincide que o grupo de goberno de Betanzos vamos a estar totalmente reivindicativos contra esta injustiza. Por lo tanto, xa por non irme por os cerros de Úbeda, esta non disponibilidade sería de 122.000 euros procedentes de economías de enerxía eléctrica. Entendemos que as actuacións que estamos a levar de aforro enerxético van a haber minorado a cuantía que vai a haber que gastar. As contas que a compañía suministradora, salvo erro ou omisión, están ao día, polo tanto non habería que imputar máis cartos a estas economías. Tamén é certo que, sin querelo, nestos tres meses se consumiu menos enerxía eléctrica, aínda que cuantitativamente non sexa unha cantidade moi importante, posto que enerxía eléctrica para edificios municipais, non para iluminación viaria. Outros 10.000 euros veñen destinados inicialmente de probas deportivas que non se levaron a cabo e outros 10.000 euros que eran destinados inicialmente
a turismo, pois tampouco se levaron a cabo as actividades que estaban aí orzamentadas e se declaran non disponibles. Por lo tanto, proponse o Pleno da Corporación, e vou rematando, señora alcaldesa, disculpen polo tostón, a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, adoptar un acordo de non disponibilidade de crédito por importe de 142.000 euros coa finalidade de garantir o cumprimento dos objetivos de estabilidade orzamentaria e regra de gasto na anualidade en curso, voltando a senda marcada no plan económico financiero en vigor, e segundo exposto na base de execución do orzamento número 13, a declaración de non disponibilidade de crédito e competencia exclusiva do Pleno da Corporación, supón unha declaración de ser non susceptible de utilización. O acordo de non disponibilidade que se propón se adopta nas seguintes aplicacións e polos seguintes importes que xa figuran na proposta, sumando un montante total de 142.000 euros. Segundo, acordar o compromiso de cumprir cos objetivos de estabilidade orzamentaria e regra de gasto na liquidación do exercicio 2020, coas medidas inhaladas, así como dispor de orzamento en vigor no exercicio 2021. Terceiro, dar traslado do presente acordo de intervención municipal coa finalidade de que se proceda a contabilizar a non disponibilidade de crédito nas aplicacións e polos importes expostos. E cuarto, dar traslado ao órgano competente da comunidade autónoma que exerce a tutela financeira, Dirección Xeral de Política Financeira e Tesouro da Xunta de Galicia, así como o Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, a través da plataforma habilitada na Oficina Virtual de Entidades Locais, coa finalidade de comunicar o cumprimento do disposto no artigo 25.1 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera. Ben, con este órgano competente da Comunidade Autónoma de Galicia se tiveron varias conversas, eles teñen os datos da nosa liquidación do ano 2019 e entenden que con estos números que estamos a presentar, se non hai desviacións, que se debería de cumplir o plan económico financiero. Por lo tanto, así o presentamos a esta sesión plenaria. Moitas gracias e nada máis que engadir. Gracias, voceiro nacionalista. Ten a palabra. Obrigado, señora alcaldesa. Ben, hai un refrán galego que di que un mariñeiro non se queixa do mar, que ven sendo algo así como que, claro, cando se botan o mar xa saben que a hoja vai mollar, que pode haber olas, que poden salpicar e que pode haber unha tempestade en alta mar. Isto é, pois, un pouco o mesmo. A Lei Montoro é indecente, pois, vulnera a autonomía local, está feita a medida da banca, sí, todo iso é moi certo, todo o que dixo o voceiro do PSOE e Concelleiro de Economía tamén, pero é a lei. Até que se derrogue, é unha lei máis que hai que cumprir como a de contratos, como a de subvencións e como outras moitas. Entón, pois, para ben e para mal, o gasto do Concello de Betanzos, como de todos os concellos e todas as entidades locais, ten que se axustar a esa lei e as outras leis. E entón, pois, un debate que eu creo que con este de hoxe pois, xa obtivemos 250 millóns de veces, así calculando polo baixo, é o de sempre. Gastos sin fondos quedan para o ano seguinte, si pasan dun determinado nivel nos obrigan a un plan de económico financeiro como que se aprobou aí atrás, a interventora no seu informe xa advertía que este plan viña sin este tipo de medidas de indisponibilidade de créditos que agora temos que adoptar porque non viña, e en consecuencia, pois, o orzamento do 21, cando chegue, pois xa nacerá, aínda nacendo en prazo, pois cunha pecha, cunha nota ao pé, que é por roer pois, todo o que quede colgado de gastos sin fondos deste ano. E así sucesivamente, un ano tras outro, un ano tras outro, un ano tras outro. Isto para un estudiante de filosofía, ahora que están acabando de apurar a Abau, pois é un exemplo perfecto para entender aquelo do eterno retorno que falaba Heráclito. Non? Todos os anos estamos no mesmo. Entón, non, eu non vou revolver máis o mesmo porque non ten xeito. É o resultado, sí, da Lei Montoro, mas tamén dun determinado xeito de facer as cousas, que ao que se ve, pois vostedes non queren rectificar nin por un ápice. Entón, bueno, pois efectivamente, agora, lume, minas, esas partidas non se poden tocar. Ben, pois hai que facelo, evidentemente, porque non se fixou antes e porque non se fixeron as cousas. Ben, en todo caso, é responsabilidade súa, como autores de toda a parte precedente, e nós non podemos pasar dunha abstención neste punto. E máis nada que engadir. Máis nada. Grazas. Grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra.
Grazas, señora alcaldesa. Nos pensamos que por moi inxusta que poda ser pois a Lei de Estabilidade Orzamentaria, non é nada novo, quero dicir, é unha lei que xa leva bastantes anos en vigor e, bueno, o que penso que non deben de decirnos é que estamos inmersos nun plan económico financiero por culpa do señor Montoro. Volvo a insistir, por moi inxusta que sexa esta lei, es decir, estamos inmersos pois nun plan económico financiero pois polos motivos que todos sabemos, por incumprir a regra de gasto e por incumplir a estabilidade orzamentaria. E polo tanto, bueno, pois eu penso que evidentemente que agora mesmo estamos nun momento no que se, bueno, pues, ao parecer o Estado pues, vai a flexibilizar esta lei, non sabemos si a vai a modificar ou si a van a tumbar, eso é algo que descoñecemos, pero evidentemente, mentras este en vigor, pois a obrigación de calquera administración pública é cumplila. Polo tanto, bueno, eu creo que non deberían de decir que a culpa de que estemos nesta situación é dunha lei, porque se a tivéramos cumplido, pois non estaríamos nesta situación. Independentemente deso, que é un debate que xa tivemos en diversas ocasións, nos atopamos, non sei se é un erro no informe de intervención, hai dúas cantidades que non nos cadran con respecto á contabilidade do 800 aniversario. Por unha banda, a interventora municipal fala de que, según a contabilidade do ano 2019, o importe das facturas en torno aos 28.000 euros. E, por outra banda, o concelleiro delegado fala de 82.000 e pico de euros. Entón, bueno, como non sabemos se se trata dun erro, mentras non o aclaremos, pois evidentemente nos vamos a abster neste punto, hasta que, como decía, pues aclaremos, como isto terá que volver ao pleno, pois unha vez que teñamos claro si se trata dun erro ou si realmente é así, e aí hai unha incongruencia contable, pois o noso voto será o da abstención. Nada máis que engadir e moitas gracias. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, eu en ningún momento me queixei do mar. Quero decir, a lei di o que di. A lei di que se nos incumprimos a regra de gasto, hai que elaborar un plan económico financeiro. Nós incumpliríamos se non elaborásemos o plan económico financeiro. O que incumprimos foi a regra de gasto, non a lei 2012. De todas formas, poñendo na balanza, incumprir a regra de gasto ou construir o patio cuberto do Vales Villamarín, pois igual nos entendimos que era mellor construir o patio cuberto, posto que era unha necesidade imperiosa, e despois xa tomarmos as medidas que sexan precisas para reconducir a situación sin afectar tratando de non afectar ao día a día dos nosos veciños e prestando os mesmos servicios. Creo que así tamén o fixo, non con a obra dun patio cuberto, pero o Concello de Arteixo, recentemente o de Curtis, están na mesma situación que nós, a maioría dos concellos. E non quero decir que como incumplen outros concellos, pois nós tamén. Estou explicando a situación nas que estamos os concellos e os grupos de goberno que os estamos a dirixir ou que estamos a sufrir. Polo tanto, claro que é consecuencia desa lei 2012, que reitero, chamada Lei Montoro, aprobada polo Partido Popular, pero que agora está gobernando o Partido Socialista, e eu criticarei, irei sempre, bueno, este grupo de goberno, en contra dos gobernos que sigan mantendo estas leis en vigor. Sobre o posible erro dos 28.000 euros da contabilidade e os 82.000 euros da memoria, non é unha contradición, igual non está ben explicado ou non se recolle ben nos informes, e poden consultar a interventora cando así o estimen oportuno. Os 28.000 euros se corresponden con actos
que levaban o nome do 800 aniversario, principalmente o acto dese día, máis algunha actuación a maiores, que están dentro desos 82.000 euros, están esos 28.000, pero a maiores realizáronse outros suministros, outras actividades, como puido ser a exposición dos cubos, como foi a adquisición das láminas ao CIE, como foi a adquisición da peza de Sargadelos, como foron a colocación das lonas conmemorativas en todos os locais municipais e nas sedes do concello, como foi a colocación do monolito en Betanzos o Vello, na porta da entrada do concello na Praza de Constitución. O sea, todas esas compras, todos esos servicios que se levaron a cabo durante a anualidade de 2019 e que tivo que ver co aniversario da cidade, están dentro desos 82.000 euros. Esos 28.000 se corresponden principalmente co alugueiro da carpa, coas actuacións, cos todos os servicios dese día 13 de febreiro e sobre o concierto conmemorativo 800 aniversario, é dicir, todo o que na factura poñía acto conmemorativo do 800 aniversario, e a maiores se imputaron todas estas compras ou realización de actos que viñan motivadas polo 800 aniversario e que, obviamente, a anualidade 2020 llevará a cabo. Creo que quedou suficientemente explicado e reitero, hoxe non está aquí a señora interventora porque tiña problemas para poder acudir á sesión, pero está para estes e para os temas que así faga falta. E non o digo eu, sino que é así, para que lle consulten todo o que estime oportuno. Moitas gracias e nada máis que engadir. E agradecer a abstención de quen así o manifestou. Grazas. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Nada máis que engadir. Grazas. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Así o faremos, consultaremos coa interventora e nada máis que engadir. Moitas gracias. Ben, pois, rematado o debate, este punto queda aprobado co... Bueno, entendo que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular manifestaron a súa abstención, é así, verdade? Sí. Pois daquela, señor secretario, o bon punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e da abstención do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. E, sin haber máis puntos na orde do día, pois moitas grazas a todas e a todos. Damos por finalizado este pleno e levantamos a sesión. Grazas.